Esto creo que era a antigua presa por onde levaban a auga para ali para diante, que era onde viñan lavar a roupa. Por aí por aquí tiña que ser. Sí, era aquí. As vellas lousas onde poñían a roupa a clareo. E aquí lavarían.
A última vez que vin por aquí notábase máis.